Miren polo traballar. Se o traballa a salud, que traballen os enfermos. Davis, que sepas que ahora mismo hai un rapaz na súa cama encollido e chorando pola túa culpa. Que tome polo De verdad, Libra, me cago en Dios, tío. que non se meter no directo, nadie lle mandou. Os cruzados dedos. Estou cruzado xa 30 veces o dixen. Ten trenzas nos dedos. David, É cando fora. era chaval, facía cousas moi raras, Comía esas putas lentejas con azúcar, esa é un grandísimo hijo de É a persona cunha facilidade de distracción máis fácil que conozco. No, só porque non me conoces, Davis. És capaz de ver unha película dunha hora e media? Si, coño. A de dúas tamén. Enterándote da película, Cibrán. Si, coño, non son normal, Oye, pois eu non me entero, me cago. Está moi feo de tratar as persoas como se foran... Seres humanos. Feísimo eso, Perdón, por aquí. Cambiando de cargador. Que foi eso? Pensei que fora no xogo, eu esa voz nunca escoitei. Eu tamén. E dixen eu, pero quen tomou helio? Tanche Tío. chegando esa Os Davis invitación. Non, que caralho, No, me pecha grada. Pero, aceptaches, no, Davis, aceptaches. pero nin as invitacións que me... Pero estás chegando. Ah, pero non so... Pero queres cagar, por favor, hostia, que me estás agobiando. No me pedindo, así que non me chegou. A ver, oh, joder. Mándalle por fax. No, Davis, non me chega nada. Ansioso eu. Ai, ahora... Aceptaches. seguidas.